Hola Margarita, moitas gracias por estar aquí con nós. Encantada. Imos facer unha entrevista sobre Enrique Lister. Empecemos. Que foi o que te chamou a atención para querer saber máis sobre ele? Chamou a atención como era todos os anos del de combatente e porque o entrevistei no ano 78 para un periódico no que eu traballaba, Nosa Terra. Eran as festas en Calo, iba como un colega que facía as fotografías, con Xosé Ramón Pousa, e a min convidou a Manís e a era coñar. Chamoume moito a atención esta diferencia, que se usaba moito na época, obviamente, que as mulleres tiñan que beber algo doce e os homens algo forte, e foi unha conversa moi agradable, e despois viron algunhas ocasións, ele sempre se manifestaba, por exemplo, o Día da Patria, o 25 de xullo, e cando comecei a facer cine, pensei en contar a guerra en Galicia a través da familia Lister, Forxán, porque era moi característica do que fora a represión en Galicia. E que foi o máis interesante que descubriches sobre a súa vida? Bueno, sobre a súa vida, primeiro sobre a vida familiar, o gran apego que lle tiña a nai, estaba tiña auténtica adoración pola figura da nai, que o levou ás veces a pelexar, a liarse, que era algo que lle gustaba, como tamén os mozos da época. Vin tamén esa separación na familia, as mulleres para labregas, sabes que eran leiteiras, non? Sabes que eran leiteiras labregas e os homens canteiros, era unha familia de tradición de emigración moi lonxeva que eu non coñecía, xa os avós estaban en América, no caso de Buenos Aires, o pai en Cuba, e polo tanto foi unha das cousas que descubrí, pero sobre todo o gran descubrimento seguramente foi a súa función no chamado Consello Mundial da Paz, nos anos tamén chamados e coñecidos como da Guerra Fría. Para realizar a tua investigación, cales foron as túas fontes de datos? Bueno, en principio comecei por algo casual. Eu estaba presentando en París, e vencillado un congreso do exilio, o meu primeiro film, Santa Liberdade, que era a ocupación dun barco por un grupo de galegos e portugueses en América contra as dictaduras de Franco e Salazar. Na presentación da película no Instituto Cervantes achegáseme un home e dime: quero que fagas unha película sobre o meu pai. E eu estaba eufórica, a posición fora moi ben, e digo: sí, quen é teu pai? E dime: Enrique Lister. E nese momento eu quedei como comprometida, hai algo aí, e quedei así. Entón ese bravo, que tamén se chama Enrique, veu con... Bueno, realmente o nome de Enrique Lister é Xesús, o nome familiar, digamos, o de Pía. Despois, a partir da guerra, o seu nome, digamos, militante era Enrique, e pasou a chamarse Enrique e mudou. O fillo Enrique Lister ven no verán coa súa compañeira a Vigo, que é onde vivo a miña parella, e trae unha serie de cintas familiares, de ocasións, iso que se fan sempre, festas e cousas agradables. E entón eso foi o que a mí me moveu, porque xa en Santa Liberdade traballara coas cintas que gravara, coas cintas de aficionado que gravara un pasaxeiro, Luis Noia, e entón esas cintas dos Lister, naquel lago onde desembocan non sei cantos centos de ríos, en Rumanía, coa pasionaria do Consello, aparecen un autobús do Consello Mundial da Paz, e aí aparece a figura de Ricard Salvat, por exemplo, un director de teatro que vai ser moi importante a súa ligación con Lister, que participará na película. Entón, eso foi o que me decidiu e comecei por aí a investigación. O que aparecía ali, e despois merquei todo o que había ao seu redor. Nós tiñamos na casa, eso sí, que o leía moito miña nai, os seus libros sobre memorias de un luchador, chamase, son varios tomos. Eso tiña na casa, e a veces líamos. Pero a partir de aí merquei todo o que saiu sobre a Guerra Civil e quería sacar a película conmemorando no 2007, que saiu nese 2007, que eran os 70 anos tamén da defensa de Madrid que lo organizaran. A día de hoxe sigue descubrindo datos sobre ele? Síguense descubrindo datos sobre ele, pero non é unha figura moi estudada. É máis estudada como a súa función de militar, na Segunda Guerra Mundial, na Guerra Civil, e máis estudiado así que non como non todos os aspectos que ten un rapaz que emigra e aprende a ler aos 14 anos no Centro Galego de La Habana, na clase nocturna, que é o colexio chamado Concepción Arenal, que se mantén tal cual estaba cando el foi, porque o mantivo o gran historiador da cidade e digamos que cuida do patrimonio. E filmamos ali tamén. Entón,
mesmo perdíme, non? Podes editar isto? Si seguías descubrindo cousas novas. Digo que pouco estudiada a súa vida en conxunto e todas as súas facetas, porque é un personaxe moi poliédrico desta orixe campesina, por iso vos falaba desto, que lle gusta a festa, que lle gusta learse a corpo directo, nas romarías, que se enfrenta á Guardia Civil cada 2 por 3 e é un pequeno provocador porque sabe que non ten poder, que é a única maneira digamos, de saberse existente, né? que está ali. E sobre todo, como vos digo, sobre todo analizando a súa faceta de militar na Segunda Guerra Mundial, xa vinculado a súa paso pola Academia Frunze, que é onde se formaban, digamos, os cuadros do exército soviético. Saíron traballos recentes de Vítor Santillán, por exemplo, sobre este aspecto, pero coido que todo o que significa a época, todo o que significa o soño da Europa da Fronte Popular, que é o que ele representa, todo o que significa ese traballo de organizar os cuartéis porque se sospeitaban que iba a haber efectivamente en algún momento o que foi o golpe de Estado do 36, o golpe fascista, todo eso, coido que todo ese lister máis próximo está sin analizar tamén porque ele adquiría unha representación moi dura sempre, moi dura, e entón supoño que eso foi o que perviviu. Na película sí que se ven os outros aspectos. E aos listerianos non lles gusta que saia moito bailado e así, pero obviamente a película é miña e teño dereito a expresarme e a velo como me interesa, non? Cal pensas que foi a aparición máis importante de Lister? A aparición. A aportación. A aportación. Eu coido que a aportación máis importante é o ser unha persona de aparato completamente obediente ao partido no que militaba, que era o Partido Comunista de España, a súa función máis importante eu creo que no Consello Mundial da Paz, porque era a época dos países non alineados e eles relacionábanse con Indira Gandhi, con dirixentes de Egipto, por exemplo do Congo, e aí como gran aglutinador de catálogos que no Consello Mundial da Paz estaba Pablo Picasso, por exemplo, estaba Antonio Tapies, estaban figuras moi representativas da cultura e de feito hacía monta en paralelo outra organización cultural na que hai outros escritores tamén intelectuais e que está a luz un libro que se chama A CIA e a Guerra Fría Cultural. Por tanto, a súa gran aportación é esa función de cohesión nun mundo moi diferente ás décadas en que transita como cuadro e como militar da República e despois dos exércitos do bloque aliado en termos xerais na Segunda Guerra Mundial. Crees que a Segunda República está ben recoñecida dende hoxe? Bueno, a Segunda República foi, a miña xeración non a sabía, só a sabía por fontes orais e por fontes próximas, non existía. A historia remataba, fixadevos ben, nos libros de historia contemporánea, na chamada Guerra da Independencia antinapoleónica. E, por tanto, imaginadevos o auténtico oco que había no noso coñecemento. Coido que agora hai máis presencia, moi incidental, porque a través de organizacións, e supoño que vos xa consta nos libros que estudades, pero depende moito de como se vos explique e das fontes que teñades. Coido que non está suficientemente divulgado o valor que ten que o que representa a soberanía popular, porque realmente a monarquía non representa a soberanía popular, que é outra cousa, é hereditaria e é imposta. E, por tanto, coido que o sentido da república ten que ver co sentido de cidadanía, chamannos cidadáns, pero non somos republicanos. É esta contradicción no que foi a transición española e que estamos asistindo ao que pase, a onde chegou, non como debate este da censura. Pois, en principio, chegaríanos. Moi ben, moi ben.